O presidente da Deputación fai balance do seu ano de mandato coa mirada posta no relanzamento da economía e o emprego na provincia. Un dos obxectivos prioritarios que José Tomé fixou na súa toma de posesión o 18 de xullo do pasado ano. Quero reactivar, tamén era un tema que había dito na investidura, reactivar a captación de fondos europeos. Houve un momento en que a Diputación de Lugo tivo moitos recursos europeos, de proxectos que presentaban na Europea, de proxectos de calidad, que tiñan fondos. Logo, polo que fose, esa liña de traballo se relaxou, se olvidou, e eu quero recuperar esa captación de fondos. O presidente da Deputación, canda a voceira de Goberno, Pilar García Porto, participou este venres nun almorzo informativo no que destacou a cohesión e a estabilidade da institución como un dos logros da súa xestión, coa aprobación do orzamento de 92 millóns de euros en tempo e forma. Un orzamento que despois permitiu tomar outras decisións ao largo deste ano, precisamente pola pandemia do COVID. Para que os concellos puideran facer fronte á pandemia, adaptouse o Plan Único. O que fixemos foi dedicar o diñeiro que os concellos tiñan a obligación de dedicarlle a investimentos, liberar eso, e eses máis de 10 millóns de euros que os poderon destinar a todo gasto relacionado co COVID. Mobilizamos 70 millóns de euros para os concellos, para o tecido social e para o tecido productivo. E a iso temos que añadirlle o material que comprou a Diputación para distribuir, para desinfección de instalacións e demais, que superamos, creo, por 260.000 euros. Entre outras actuacións relevantes, Tomé sinalou a disolución de Suplusa. Non podíamos permitir que houbera un órgano que teóricamente está supeditado á institución, facéndolle a contraria á institución. Na liña de cooperación cos concellos, a través do Plan Único, incrementouse o presuposto co reparto de 21,3 millóns de euros de xeito igualitario. Ao contrario do que fai o Plan de Cooperación da Xunta de Galicia, aquí son criterios de transparencia e criterios obxectivos. Tomé baseou a capacidade de xestión dos recursos da Deputación nos servizos públicos e atención ás persoas. O orzamento da Diputación, que creo que poucos orzamentos teñen en porcentaxe a mesma dedicación de recursos, supera o 33% do presuposto está dedicado a políticas sociais. Na atención ás persoas, encádrase a apertura este ano da residencia de maiores da Fonsagrada. Con ela xa son 4 as postas en marcha pola Deputación. As seguintes van ser as de Castroverde, Pedrafita, Meira, Navia e Ribas de Sil. Nós temos un modelo de residencias que é un modelo público, un modelo de proximidade para manter a xente cerca de onde viviu, onde estuvo a súa vida. Generalmente tamén os concellos pequenos onde teñen máis problemas para crear emprego, por tanto estamos creando emprego para a xente da zona. O impulso ao sector primario sigue centrado na granxa Galloso Castro e a finca de Tor. Está funcionando a granxa de recría de Novillas, está prácticamente rematadas as obras da granxa experimental de leite. Este ano, posiblemente, se chega a facer xa un convenio con a propia universidade e con a asociación de cría do porco celta para recuperar e ir mellorando a raza do porco celta. O plan de emprego prende no rural e a promoción do turismo son compromisos en marcha coa recuperación das rutas fluviais na Ribeira Sacra e iniciativas pioneiras como o Gran Parque Central de Galicia en Antas de Ulla. Nesta liña, manter o apoio ao sector audiovisual para que a provincia siga a ser elixida para o rodaxe de series e películas de éxito entra nos plans da Deputación. Directores importantes, hoxe non vou dicir o nome, pero directores importantes que se dirixen as súas produtoras á Diputación de Lugo para establecer líneas de colaboración a rodaxe de próximas películas. A crise de Alcoa e as posibles solucións formuladas dende a Deputación foron sinaladas por Tomé como exemplo da capacidade da Deputación de estar cos veciños. Había que intervir esa empresa ou entrar no accionarial. Por outro lado, hai que reclamarlle a esa empresa a cantidade de millóns de euros que recibiu para manter o emprego, para renovar as instalacións e mellorar as instalacións, e das que pasou olímpicamente, das que non cumpliu. A terceira opción era a posibilidade de vender a algún comprador que si os hai
De cara á volta do verán, a elaboración dos presupostos para o vindeiro ano centrará boa parte dos esforzos da institución provincial para que sexan efectivos para os concellos e os cidadáns.